los bailadores! ¡Claro que sí! Oye, César, ¿dónde está César? Estou aquí. Vente para aquí. Non me dou tempo a marchar tampouco. Tampouco che dei moito tempo, pero que vas facer agora? Agora chega o momento de facer un merengue. Venga. Para min é o mellor merengue en galego que existe. Pois veña, pois dalle pa diante. Rapaz de rapadas, señoras e señores, ahora sí vou vos ensinar como se baila isto. Levantade a man dereita arriba, todo mundo, man dereita arriba. Os que estades sentados tamén, todo mundo, man arriba e facemos pico e para meu, arriba, pico e e abaixo, arriba, pico e para meu e abaixo, pico e... Estades preparados? Ese grito, 1, 2 e 3! Moitísimas gracias, moitísimas gracias.